Bos días a todos os amigas e amigos. Pedirlles perdón por estas molestias, porque realmente me emocionou. Aquí hai xente que me emocionou. Entonces eu pídose perdón porque eu sei que un sábado todo o mundo quere descansar e facer o que lle guste, vaya, que isto tamén lle gusta, porque senón non estaba aquí. Pero sei o que é. Entonces, despois deste perdón, nada máis que agradecer a todos e pedirlles que nos sigan axudando, que pedir tamén hai que pedir dentro destas cousas, non é? Pedir que nos sigan axudando para levar este proxecto que aquí xa se dixo que Manuel María era anti-fundacións. Aceptou unha fundación porque non se puido negar a ela por amistad ca persoa, que non sei se está por aí, pareceme que está. Non, pero tiña que marcharse, que é o Alfonso. Pero gustar non lle gustaban nada. Si el sabe que aí houve un poema que explica moi ben que será desta casa. Aí saliu un poema dicindo eso, non? Dos sonetos á Casa de Hortas. E eu sei que isto lle gustaría muchísimo. Entonces, gracias. Nada máis que gracias porque... É dicir, que isto aceptaría. Pese a estar contra iso, isto o sei segurísimo, non? E todo o que facemos, como dice o Alberto, dixo Alberto antes, desde logo a figura del é central. É sempre o que a el non lle gustaría, eu non quero que se faga, o Alberti coincidimos totalmente, ainda que está aí a María, que non vaya, que pense que coincidimos en todo. Pero sí que coincidimos, non? E isto faise o Tonecho tamén, que é o seu sobrinho, tamén o conocía, non? E ademais o sobrinho que el queríos a todos, pero bueno, o Tonecho era un sobrinho predilecto, non? E non teño máis que dicir, dárvolos as gracias, que nos sigades axudando, porque algo complicado é, aínda que hai xente de moi boa voluntad, vosotros sabedes os que son as administracións. E sabedes de algunha administración que por agora é reaccionaria a recibirnos. Eu penso que o señor é lento, supoño que irá collendo o ritmo según as cousas vayan, por iso o vosso apoio é moi importante nesto. Os cartos tamén son importantes, porque sin cartos non se fai unha cousa de volumen como esta. Ahora ben, que axudedes moralmente a que a xente colla outro ritmo, porque esta asamblea, por exemplo, non sei como chamarche, esta reunión, non é igual que aquí haxa 10 personas que haxa as que hai, non? Isto eu creo que é moi importante, e é moi importante para estas lentos gobernantes que nos están gobernando, que tomen un ritmo e que nos axuden, non? E nada máis. Moitas gracias, moitos bicos a todos, e a ver se, entre todos, sin darvos moito máis a lata, podemos arreglalo, verdad? A ver, con eses medios que hai...